marcado no se... Que pasa? Cortaron as comunicacións. Diego, hai que largarse. Daqui non se move ninguén. E se os da patrulla costera interceptaron o sinal? Canta xente aí vixando arriba? Temos un coche en todos os accesos. Merda. Xa vai a vencer aquí non aparece nin Cristo. Estamos 1 hora e pico de retraso. Outras veces ten pasado o mesmo. Outras veces, hostias! Un erro, só un! E non hai máis veces. De carallo se meterían. Alguna novidade do COS, sargento? No, meu tenente. Desde Comandancia informan de que as patrullas tampouco toparon nada. Seguro. De momento, non hai movimentos. Bos días a todos. Bos días. Bos días, señoría. Non me chame señoría fora do xulgado. Ten vostede que perdoar, xa sei que non son horas, e máis vindo da Coruña. Asegúreme que a redada vai ter éxito. Que imos ter caso contra os matalobos e queda vostede perdoado, tenente. Café? Té, grazas. Supúñase que a descarga ia ser mañá, non? Adiantaron a esta noite. A Central Operativa de Servizos confirmounos esa información hai hora e media. Moi ben. Autorizo a operación, pero supoño que son vostedes conscientes de que temos pouca marxe para actuar. Mellor pouca que ningunha. Pensábamos que a descarga ia ser mañá. Agora tanto ten. Teño varios homes en camiño, en marcho agora mesmo. Cara que dirección? Praias do Oeste, Santa María, Piñeira, Areal e tamén as Calas. Vai sair o sol. Xa non creo que se atrevan a facelo a luz do día. Chama aos da COS outra vez. Asegúrate de que non estean dormindo. Que alguén lle vai a buscarte a Suiza. Veña, andando. Como quere? Con leite? Vermello. Peloso, que lles pasa ás túas putas planadoras? O qué? Estás de broma, oh? Pareceche un chiste. Mira, Carmelo, focheste que me chambou porque chas deixase. Se non estás contento con elas, dixeron no seu momento. Vas cobrar por elas, non? Pois fai que funcionen, hostia. Merda. E agora que foi? Perdemos o sinal do GPS. Pero non sei para que vos valen tantos aparatos e ao final todo depende das miñas planadoras. Tita a túa forma de traballar e nós temos a nosa. Ata agora nin rastro dos picoletos, Carmelo.
Vai amañecer daqui a pouco. Hai que dar partas planadoras para que dean volta. Non, imos aguantar un pouco máis. Dixes que volten pro barco. Que aliscamos? Non, aínda hai tempo. Ti abre ben os ollos. Que estás facendo? Carmelo, non podemos facer a descarga a plena luz do día, hostia. Aínda quedan uns minutos. Aguanta. Carmelo. Aguanta! Non vai pasar nada, témolo todo controlado. Pero ti sabes a hora que é? 4 coches dos picoletos están indo cara as praias, Carmelo. Diego, todo vai sair ben, confío en ti. Eu tamén confío en mí. Diego, aí está. Acaban de chegar. Quedan 4 minutos para que saia o sol. Os picoletos están chegando ás praias. Si hay algo, avísame. Aquí está prohibido. Non se preocupe, pagarei a multa. Non é iso, que os sensores antiincendios son moi sensibles. Meu sarxento. Dime. Que pasa? O COS detectou varios vehículos nas praias do Nordeste. E o tenente Taboas? A ver, sarxento, estáme dicindo que nos equivocamos de praia. Non nos equivocamos nós, enganáronos. Pero como? Todo apuntaba ás praias do oeste, esa foi a información que recibimos. Perfecto, bo traballo. Isto non podíamos prevelo. E que facemos agora? Agardar a que chame o tenente Taboas. Xa é tarde demais para alcanzalos.
Non sentas, filla. Ti pensas que sei xeito de almorzar? Teño que estar cedo na conserveira, mamá. Hoxe é o bautizo do neto de Arturo. Xa, esa era unha partida de atún para Baracaldo. Oh, Xa sei, Arturo é como da familia. Tranquila, non faltarei. Pasasme azúcar, boa. non chegues tarde a mesa, de acordo? Non. E quero te ver con nos diantes. Estamos... Que sí, mamá. Ata logo. Ata logo. Bos días, Bárbara. Bos días, fillo. Tes mala cara. Tarde, sen arranxar e sen dar os bos días. Carme, por favor, non empecemos. Onde está Carmelo? Onte non ve dormir á casa. Se meu fillo non ven dormir é porque traballa, para que ti vivas así de ben. Grazas por recordarme. Oh, e gracias a ti por darlle tan bo exemplo ao meu neto. A boa. O mesmo que lle deu vostede aos seus fillos. Que dixeches? Non empeces outra vez, por favor. Dixen que vostede ten dous fillos. Un que non ven dormir á casa coa súa muller e outro que marchou hai 10 anos porque non aturaba. Iván, vai buscar un pano á cociña, fai o favor, anda. Para qué? Obedece. A mí non me falas así porque non cho tolero. Onde vas? Ainda moi cedo. Teño que ir peitearme, a tinturaría, bañar a Xoel, darlle o vive e preparalo para o bautizo. Ah, pero ainda nos dá tempo aún así guai rapidiña, non? Aclárate. Porque ser rápido non é guai. Sara... Veña. Ai, mira, se despertou o neno, anda. Vale. Antes de ir peitearme, ainda teño que pasar polo despacho do meu pai. Vaime deixar uns libros para as clases. Ai, as clases que ven. Pedro, que fas? Sara, se eu fose alumno teu, ia estar sentada na primeira fila todos os días. Pedro, por favor. Ti sabes a hora que? Sí. Ui. Que pasou? A ver. O cargamento non pode estar moi lonxe, nun camión ou repartido en coches camiño de algún almacén. Daquela que propón que fagamos, tenente. Hai que poñer controis nun radio de 20 kilómetros. De acordo. A estas horas hai camións por todos os lados. Dame igual. Quero controis nas estradas secundarias e demais nas gasolineiras e nas peaxes da autostrada. Xa me encargo. Manteme informado. Eu dirixirei a operación desde aquí. Non taboas. Vostede regresa ao cuartel. Agora? Quen vai coordinar os equipos? Un capitán da UCO. Un capitán. ¿Pero qué me está dicindo? Está especializado na luta contra a droga e o crime organizado. Ias incorporar o luns á comandancia da Coruña, pero coa que está caendo necesitámolo agora. Ola ya. Vostede sabe cantos anos levo detrás dos matalobos. Vostede non me pode... Taboas, estou no informando. Non pedíndolle a súa opinión. Agora, se me desculpa, teño que facer unha chamada. Marcos, son Olaya. Está xa en Sardiñeira? Un consorcio entre as 5 familias. Iso é o que precisamos. Carmelo, aquí entre nós, cada can sempre foi o seu. Se estiveramos xuntos, os colombianos non se atrevían a rebaixar as comisións. A canto queren que vayamos agora? Ao 20%. 7 puntos menos co ano pasado. Iso é un abuso. E son os nosos cartos, é o noso negocio, Veloso. Imos permitir que nos deixen fora, porque este paso quedamos fora. Chegou o último vehículo co cargamento, por aí sonda.
que mirar. Narcos. Hola, papá. Hola. Xoel, non o trouxeches? Non, quedou con Pedro. Só viña a recoller aqueles libros que me prometeras. Os libros. Agarda un momento. Ai, xa podía esperar por eles, que se non veño buscalos. Aquí están. Toma. Grazas. Ten cuidado con ese. Ten algunhas follas soltas. Levo algo de presa, pero apetece que almorcemos xuntos. Agarda, senta un momento e falamos. E logo imos a almorzar. Papá, ainda me teño que ir peitear. Que se Pedro non espile, pareceme que me vai tocar a min pasar polo restaurante. Precisamente diso quería falarte. Do bautizo de Xoel. Que pasa? Ata agora non me atrevín a decircho, pero hai que facer algún cambio de última hora. A ver, dime. Pepe non vai ser o padriño. Vai ser Carmelo Matalobos. Estás de broma. Pero ti toleaches. En serio queres que ese sexa o padriño do meu fillo? Sara, déixame que te explique. A conto de que ven isto? Sabes perfectamente que o padriño é Pepe. Non, que teño que marchar. Que se salle meu pai e nos pillos dos Pepe! Érguete que teño presa! Hola, mamá. Ti sabe la hora que é? Mimá, como cheiras a tabaco. O teu pai sabe que chegas a estas horas, morre co disgusto. Pois eu morro coa fame. Vou dormir. Vale, sube por detrás que vai baixar o teu pai. Pepe! Xa estou. A ver, home, que tes que probar os pantalóns do bautizo? Isto parece un cuartel. Vanessa, chegou? Sí. Un día que teño libre, ti chamándome a berros. Pois eu ainda teño que ir a conserveira. Estáche ben? Quen che manda dicirlle a Claudia que ias pasar hoxe por ali? Temos un pedido importante para Baracaldo. Baracaldo, sí. Valente día libre che dan a ti hoxe polo bautizo. Má, que tarde é. Teño que marchar. Pois nada, marcha tranquila. Ai, cando che probo isto? Xa se encargará a Vanessa. Vanessa? Na tenda onde traballa ensínanlle a facer esas cousas, non? Pois agora, en canto se levante, xa mo fai. É esa rapaza que durma. Xa cho arranxo eu. Veña, Buli. Ti toleaches. Nin Pedro nin eu oímos consentir. É o meu mellor cliente. Ofreceuse como padriño. Que querías que fixese? Dicirlle que non? Iso sería como insultalo. Veña, papá. Todo o mundo sabe que Carmelo é un narcotraficante, por favor. Diso non hai probas. Agora non me veñas de xurista, fai o favor. Que estamos falando do teu neto. Son as dúas cousas, Sara.
Queres que un delincuente sexa o padriño do meu fillo? Iso o que queres? Non. O que quero é ser agradecido. Carmelo confía en min e quero ter un detalle con él. Penso que ti tamén deberías. De onde pensas que saíron os cartos para pagar a túa carreira? Ti sabe lo que penso del. Por eso agardaches hasta o último día para dicirmo. Se te digo antes, igual me montas un espectáculo. Abonda. Ese sociópata non vai ser o padriño do meu fillo. Toma. Que é isto? Carmelo abriu unha conta bancaria para Xoel. É o seu agasallo. Non o podo creer. De verdade pensas que pode comprarme? Non se trata diso, Sara. Papá, alucino contigo. Alucino. Carmelo, como estás? Tiven días mellores. Necesito que me fagas unhas xestións. Dime. Busca un almacén preto de Sardiñeira. Con algo pequeno chega. Home, non sei, agora mesmo... Pensa en algún coñecido. Non hai problema cos cartos. É urxente, así que ponte con iso xa. Está ben, buscarei algo. Por certo, está aquí Sara. Queres falar con ela? Quere darche as grazas polo agasallo. Sí, pásame, perfecto. Carmelo, quere falar contigo. Sí. Hola, Sara. Xa me dixo teu pai que recibira o agasallo para... Xosé. Xoel. Xoel. Oi, faime moita ilusión ser o padriño do neno, Pois xa sodes como da familia. Hoxe teño moito traballo, pero estarei puntual na igrexa. Toda a familia estará puntual. Ni siquiera lembra o nome de teu neto. Fala con él. Non o quero de padriño. Veña, tenente, alegre esa cara. Por qué? Parece que tiene motivos. Imos coller a Carmelo Matalobos e vostede vai estar en primeira fila. Canto tempo leva agardando algo así? Moito, Laia, moito. Gracias. Que? Alguén denunciou o roubo dun camión da compañía Transportes Cerviño. Cando foi? Onte pola noite. Avisade a todos os controis de estrada. Hai que parar un camión de Transportes Cerviño. Marcos, escóitame ben. Buscamos un camión da compañía Transportes Cerviño. Sí. Deixo que esteas facendo, chámame en canto saibas algo. Xa saben o do camión. Que ocorre? Pincho, hai que cambiar as tarxetas dos móviles. Avisa a todo o mundo, rápido. Xa mesmo. Pero que foi? Que está pasando? É unha medida de seguridade por se nos teñen pinchados. Tabos ten as orellas moi grandes. Dixeche que todo isto era moi arriscado. Hai que facer as cousas máis a modo, Carmelo. Dixenche ou non cho dixen? Veña, vamos! ¡Dadelle, hostia, dadelle! En 5 minutos rematamos. Este sitio seguro? Sí, temos xente en 10 kilómetros a redonda. Que cambien as tarxetas. Ok. Veña, Bolide! Rápido! Non te des sangue ou que? Que pasou? Nada, corteime. Pois veña, pura. Veña, hostia, veña! Xavier, Sergio, a prepararse, veña. Cambiad as tarxetas, comprobad os mans libres, pero o teléfono só en caso de emerxencia, estamos? Ti, 3 minutos diante do camión, e ti 3 por detrás, de acordo? Vamos! Por rematar cambiar as tarxetas. Veña, imos!
Podo pasar? Agora non. Estoume cambiando. Vou dar unha volta. Quedei cos colegas. Que? Xa fixeron a descarga. Todo bien? Polo momento sí, pero levamos unha hora de atraso. E la Guardia Civil? Sí gastaban o tanto, pero Carmelo foi listo e evitou todos os controis. No me fío de él. Es demasiado ambicioso. Ti dirás, ¿Cómo vamos de tiempo? suficiente. Queres que interveña? Sí. Encárgate personalmente de la recepción de la cocaína. Diego, os de Verde sabíamos da descarga de peixe. E tamén que o transportamos por terra nun camión. Entendo. Tes idea de quen lle lo puido contar? Teño un par de candidatos. Pois xa sabes. Resolvio. De acordo. Acabo de falar co condutor do camión. Todo vai segundo o previsto. Calquera cousa chamo. Espero que non, Diego. Espero que non haxa máis imprevistos. Pepe. Podes collelo ti, Pepe? ¿Sí? Ay, hola, Marina. ¿Qué tal? Queres falar con Vanessa? E logo? Que fixo desta vez? Non, mira, iso non cho tolero. A miña filla non é desas. Non. Igual a que se equivoca es ti. Escuita, Marina, por favor. Seguro que é todo un malentendido. Veña, arriba! Que clase de filla este? Que pasa? Acaban de chamar da tenda, sabes? Cando pensabas dicirme que te botaron do traballo por roubar? Contesta! Foi unha parvada. Só manguei unha salla e, ademais, dunhas que xa non se levan. Como se che ocorre? Ti estás tolo ou que? Mamá, ese traballo é unha merda. Ti sabe o que custa ter traballo? Eu non criei unha ladroa ni unha lacazana. Yo sabe teu pai. Vas yo dicir? Vou! Claro que yo vou dicir. Pero hoxe non. Vou deixar que lle amargue o bautizo. Veña, mamá, non pasou nada. Pero como que non pasou nada? Levanta da cama. Isto non vai quedar así, oes? É que estás xorda para non oírte. Vos los dous, quietos un momentiño aí. Dade máis pipas. E logo que pasou? Dá máis pipa, veña. Pipa. Que pasou? Veña. Toma, Xulio. Un de vos los dous falou ca Garda Civil desta descarga. Que? Ou falou con alguén que falou con eles, é mi igual. Pero de que carallo vai Non isto? sei que no fixo, pero non penso arriscar nada, estamos? Eu non falei con ninguén. Diego, De aquí só vai sair un vivo. E de aquí pro caldeiro por asasinato. eu nunca che falei. Mellor iso que morrer, non? Un dos dous mente o outro. E se cadra gaña ese. Pois eu non sou. Este non é bon momento, Arturo. Que pasa? Estiven falando con algún dos propietarios das naves do polígono. Miren, pois todo resolto, non? Non, aínda non. A xente ten medo.
Mira, non me conte os teus problemas, dame solucións, vale? Está habendo moito movimento da Garda Civil na vila. E sei que anda a Suiza iso polo medio. A nova. Quere ser famosa, sair na tele, se sabes. E necesita apuntarse un tanto con vos. Estou traballando no asunto do consorcio. Xa teño os papéis a punto. Só falta que comezas a Veloso e o resto de familias. O que necesito agora con urxencia é un almacén seguro e discreto. A Garda Civil sabía da descarga e non quero correr riscos. Está ben, dame algo máis de tempo. Por certo, aproveitando que estás aquí, dá má sensación de que Sara non está moi contenta coa idea de que eu sexa o padriño do neno. Somos amigos, Arturo. Vamos quero poñerlo un compromiso. Non, falle moita ilusión. En serio. Hola, papi. Buenos días. Veña, para quieta, que me estás afogando. Que lle fixeches a tua nai? Escoitei vos berrar. Ainda está na casa? Non, xa marchou para a conserveira. Te lo traxe do bautizo preparado. Se queres axúdeche con o da gravata. Manesiña, que non son parvo. Non me cambies de tema. A ver, por que berraches con tua nai? É que estive no pensando e deixei o traballo. Outra vez? Estaba farta. E logo pensas que os demais traballamos por gusto. Xo sei, pero ali non me pagaban ben e aínda por riba non aprendía nada. A xente nova querédelo todo feito. Mira, estive pensando e creo que o mellor é que volva a estudar. Ah, sí? É o que ti dicías, non? Que hoxe sen un título non se vai a ningures. E que vas a estudar, se pode saberse? Se falaremos diso, vale? Por que non vas probar o traxe? Quero ver como che queda. Está ben, vou no buscar. A ver se poden achegarse pola zona de Suevos para apoiar un control de estrada preto de Portillo. Recibido, central. Iniciamos a aproximación pola liña de costa cara a Suevos. Bos días. Bos Non días. pode aparcar aquí. Son da Policía Xudicial. Estou ao mando da operación. Non nos informaron, capitán. Acabo de incorporarme. Chame o cuartel. Están a piques de chegarme reforzos. Hai controis establecidos en todas as saídas e coordinados cocos. Quen é? A muller? Están comprobando os seus datos no sigo. Os narcos adoitan enviar un motorista de lanzadeira para avisar de posibles controis. Coñezo o sistema. Algúnha incidencia na vigilancia de vehículos? Non, os camións estaban todos limpos. Aumentado o controles particulares. Pero necesitaríamos máis gardas, capitán. Chama a comandancia, di que segue sordes da xuíza Olaya Mosteiro. Algo máis? En canto comproben os seus datos, soltádea. Os matalobos non empregan mulleres nas operacións de descarga. E aquí temos apostadas dúas patrullas do posto de Culleredo. A 128F. Adiante, Cos. 128 P2 informa que reciberon un motorista na entrada norte da Nacional. Leva un móvil con tarxeta prepago. Recibido, central. Temos comunicación de algún camión preto da entrada norte da Nacional. Un momento, 128F. ¿Qué pasa? Puede que tenemos algo, Rafael. Estánse comunicando co resto das patrullas. Cos, a 128F. Adiante, Cos. Afirmativo. Un camión con remolque e identificación comercial non recoñecible dirixes ao control. A que distancia se atopa? A uns 2 kilómetros aproximadamente. Recibido, central. Transportes Cerviño. Pode ser. Que non o deixe marchar. Estou ali en 5 minutos. E manténme informado. A todas las unidades de servicio. Camión branco sospeitoso de tráfico de drogas circulando por la Nacional Sexta. Kilómetro 560, posiblemente armados. Repito, camión branco sospeitoso de tráfico de drogas circulando por la Nacional Sexta. Kilómetro 560, posiblemente armados. Non sabe o desgusto que teño. Dismo a min. Co que confiei eu en Vanessa. Sei, non? Por iso me dói máis. Non che vou dicir o que penso dela porque é a túa filla. Pero isto é un negocio e dá moito traballo sacarlo adiante. Oller, levas toda a razón do mundo.
Pero é unha nena. Non o fixo con maldade. Pois xa me dirá se hai alguén que roube sen maldade, porque eu non o coñezo. Habería algunha posibilidade de que a readmitises de novo? Só foi unha salla. Iso foi o que che dixen por teléfono, para que acougases un pouco. Pero ou a roupa desaparece desta tenda por arte de magia, ou Vanessa estivome roubando dende hai tempo. Como? Faltou diñeiro da caixa tamén. O que? Sinto moito, Lola. Ao principio pensei que eran erros de inventario. Nunca pensei que Vanessa puidera facer algo así. E menos a min. É imposible. Non podo creer que Vanessa non é unha ladroa. Sei que ti e Pepe sodes boa xente, pero non podo dicir o mesmo da vosa filla. E agora, se me desculpas, teño traballo. Ei. Mira, Joel, mira mamá. Dille hola, mamá. Hola, mamá. Hola. Pedro, deixa de facer parvadas, anda. Que ves, de peitarte? Estás moi guapa. Ai, mira, non é para comelo. Pedro, aínda queda moito para o bautizo. Que queres, que se poña perdido antes de ir á igrexa? Se chegas a ver que ves con estes fumes, non fago nada. Perdoa. Un mal día. Senta, anda. Pois sí que parece seria a cousa. Falei co meu pai. Quere que Carmelo Matalobos sexa o padriño de Joel. Estás de broma. Non, non estou de broma. Ese narco? Si, ese narco. E outras cousas peores tamén. Non entendo nada. Ocórreselle dicilo o mesmo día do bautizo? Pensa que así non nos podemos negar. Mira, xa sei que teu pai é amigo deles, pero eu non quero os matalobos na miña familia. Eu tampouco. E ademais, que lle íamos dicir a Pepe? Ti tranquilo, que Pepe vai ser o padriño de Joel. Vamos. Póñase meu pai como se poña. Sí. Hola, Pepe. Son Arturo Campos. Ah, que tal, señor Campos? Píllame aquí as voltas co traxe. Verase que houve algún problema de última hora. Vaya, non me diga. E hai algo que eu poida facer? En realidade, sí que hai. Sinto Pepe, pero non va ser o padriño. Vaya. Pois ten vostede razón. Iso sí que é un cambio de última hora. Agradezo que entendas. Xa. De verdade que o sinto, Pepe. Non sabe lo matrago que me supón dicirche isto. E podo saber quen vai ser o padriño do rapaz? Carmelo Matalobos. Un bo amigo da familia. Carmelo. Claro. Entendo, señor Campos. Teño que deixarte. Vémonos logo na igrexa. De acordo. O camión é roubado, pero está baleiro. Informe ao posto. Vostede, apártese inmediatamente do vehículo. Que fai este aquí? Son Marcos Matalobos, da UCO. Estuvo mando esta operación. Manda cara, isto é incrível. Aí ten as miñas credenciais. No que respecta a droga, parece que os enganaron con... O que me faltaba por oír. Enganáronos co roubo do camión, tenente. Temos que pechar un perímetro de 30 kilómetros e aumentar os controis nas estradas. Tamén temos que localizar naves e almacéns vinculados aos negocios de Carmelo. A muller está tola.
isto é cousa súa. Por iso mantivo en segredo. Marcos Matalobos. Tranquilícese, tenente. Marcos é un axente xudicial, un dos mellores. Marcos, o irmán de Carmelo. É un Matalobos, polo amor de Deus. O irmán de Carmelo non pode dirixir a operación. Non o fará. Non penso consentir... Silencio dunha vez, os dous! Non vou permitir que sigan cuestionando as miñas decisións, entendido? Van colaborar co capitán e van a topar a droga. Suiza, escóiteme. Como sexa. Mire, tenente, entendo que lle sorprende a participación de Marcos Matalobos nesta investigación. E prométolle que cando rematemos falaré con vostede deste asunto. Pero agora non. Non cando Carmelo nos acaba de meter un gol con ese camión. Regresen ao cuartel dunha vez. Os dous. Sí, todo va bien. La mercancía ya está en tierra. Esta misma tarde comenzaremos con la distribución. Ok, chao. Hai complicacións. ¿Qué pasa? O camión dos Matalobos non estaba no lugar acordado. Interceptou no Garda Civil de camiño. ¿Qué? Pero hai máis, non atoparon a cocaína. O camión estaba valeiro. Chamei a Carmelo, pero non collo o teléfono. Pues sigue llamando hasta que te coja. ¿Qué pasa? Carmelo está ganando tiempo. Últimamente se está volviendo muy avaricioso. No le vendría mal un escarmiento. Podemos traer xente de Colombia. No, ya nos encargaremos de los Matalobos. Ahora lo importante es saber dónde está la cocaína. Sigo agardando por ese almacén. Non quero excusas, quero solucións. Papá, en que andas metido? Díxenche que nada de coca e menos na casa. Vai ao centro comercial. Regaloche un vestido, vale? Ti tamén vas ao bautizo? Empeñouse Carmelo como vai de padriño. Como? Só é un bautizo. É o bautizo do meu fillo! É un dos mellores homes da UCO e ademais todo o mundo fala moi ben dele. Pero? Pero os Matalobos son a súa familia. Dubida da súa profesionalidade. Tenías razón con Carmelo. El gallego se está poniendo muy gallito. Eses clientes están moi nerviosos. Están, sí. Damián tivo un accidente. Quiero mi mercancía. Hoy. Carmelo anda xogando con lume. E non o paga somos nós. Non sabes do que son capaces. Dame igual, no nos quero ver diante. Estouche falando en serio. Esa é unha hipótese moi leve. E a mensaxe? Claro, esquecía ese informante tan tímido no que tanto confía vostede. Tá boas. Non sei se podemos confiar nesa fonte. E sabe se pode confiar en min?